Mañá remata o prazo para entregar os contos cos que o Concello de Maside vai editar un libro sobre as historias do confinamento dos seus cativos. O Concello de Maside quere coñecer de primeira man como os cativos dese concello pasaron ese longo confinamento nas súas casas e tamén como viviron a volta ás rúas. Para elo lles pediron hai un mes os nenos de ata 14 anos que lles escribiran un relato de como estaban a pasar eses días. Os cativos poden ser axudados polas súas familias e os relatos deberán ter un tamaño mínimo de 2 páxinas e máximo de 5. Poderán vir acompañados tamén cun debuxo. Hai que indicar nome, apelidos e idade. O prazo, como digo, remata xa mañá ás 2 da tarde. Sai máis de 10 contos presentados e os que aínda queiran facelo poderán facer chegar eses contos a través do correo cultura@concellodemaside.gal ou por correo ordinario ao Concello de Maside. Rematado o prazo, procederase a súa publicación nun libro recopilatorio e, ademais, os participantes recibirán un agasallo, ademais dunha copia do libro. Que eles nos contaran nun relato de 2 a 5 a 4, que nos contaran como viviron o confinamento e como viviron esa salida do confinamento a raíz de que podían empezar a salir á rúa coas súas limitacións. Entón, é un pouco que eles conten o que pasaron na súa casa, cos seus deberes, cos seus traballos do cole, como viviron eso e como viviron ese día que lles permitiu un pouco empezar a sair á rúa. Con todos os escritos ou todos os relatos que nos manden, a idea era facer un libro, editar un libro. Xa falei con unha imprenta para editar un libro, que sería, creo que o nome que lle puxemos sería Contos dende o confinamento, ou Relatos dende o confinamento. Ese libro repartirase a todos que participen.